11:38 minutos da mañá, pois listos xa para comezar este termómetro de luns. Que tal, Gloria, Manel, como estades? Moi ben. Bos días, moi ben. Costou vos levantar vos hoxe? Un pouquinho máis. Sí, a moita xente, sí. Sí, costou. A todos hoxe, que tal, Hugo, Carla, como estades? Igual, Con sono, sí. descontrolado. Sí, verdade, andamos con este cambio de aínda un hora. pouquiño. Totalmente. Pero bueno, aquí estamos puntuais a nosa cita, 11:38 minutos, e imos a comezar pois falándolle desta raza autóctona, verdade? Unha das máis bonitas que temos aquí en Galicia, a vaca frieiresa, da que hoxe en día só hai aproximadamente uns 600 exemplares aquí en Galicia. A vaca frieiresa é a nosa raza autóctona máis ameazada pola extinción. Malia que os esforzos por recuperala tiveron froitos, apenas quedan uns centos de exemplares pastando nos prados galegos e segue sendo raro atopalas no noso agro. As frieiresas chámanse así polo seu último bastión. Ata hai pouco a súa presenza reducíase ao concello da Mezquita, que está situado na comarca natural das Frieiras, aínda que agora xa se poden ver nas 4 provincias galegas. Pero que comprometeu a existencia da vaca frieiresa foi a chegada do exterior doutras razas máis produtivas e especializadas na carne e no leite. En 2009 só había rexistrados uns 200 animais reprodutores desta raza e, aínda que a situación mellorou dende aquela, hoxe por hoxe os reprodutores aínda son escasos, hai pouco máis de 600. Pero por que se recupera? Que ven os gandeiros nesta raza tan escasa? A resposta está nas excelentes características da súa carne. É moi magra e ten moitas proteínas e ácidos graxos cardiovasculares como o omega 3 ou o omega 6. E aínda sendo unha carne magra, é moi tenra e suculenta, polo que aúna as boas propiedades nutritivas cun sabor exquisito. Precisamente o aproveitamento da carne pode ser o salvavidas que impida a desaparición da vaca frieiresa e o baluarte para defender un tesouro da historia do noso agro. Durante séculos, os animais desta raza resistiron o calor e as severas xeadas da montaña oriental ourensá, e aínda co fantasma da súa extinción en riba, as últimas frieiresas seguen a ser un símbolo de resistencia. Pois sen dúbida, porque, como dicíamos, pois apenas hai uns 600 exemplares deste tipo en Galicia, e iso que se fixo un traballo de recuperación importante nestes últimos anos. Os estamos, aí están vendo, en Begonte, en Lugo, cun gandeiro, José, que escolleu Diego esta vaca para darlle un novo impulso á súa granxa, non? Totalmente, Rocío. Estamos aquí metidos de cheo nesta explotación de vaca frieiresa. Estamos con José, que é o seu dono. Que tal? Bos días. Bos días. José, semella que é hora de xantar, non? Porque estas vacas están a tope. Bueno, xantar ainda non, pero están comendo a comida como todos os días, e agora poñémoslle máis comida aquí, e logo soltámosles e vanse hasta mañá xa non volven. Como é o día a día no cuidado desta vaca frieiresa? Pois mira, tens que vixilalas, cambialas darlles de comer, cambialas de pasto a menudo, cando van acabando, e pouco máis, e vigilalas, máis que nada. En que momento escolliches ti optar pola cría desta raza? Pois, aló polo 14 foi, que eu tiña unhas certos problemas de salud, e entonces tiñamos leite, e dicimos, pois mira, isto, se me pasa algo, era eu solo traballando, e entonces digo, se pasa algo, isto morre mañá. Entón dicimos cambiarnos por isto. E cambiamos a frieiresa, porque era das que menos había en existencia. E gustábame, son unhas vacas moi dóciles, e moi todo isto, moi... Que características ten esta vaca frieiresa? Pois é unha vaca rústica, acostumbrada ao clima, ao país, ao terreno, come calquer cousa, ben, son mansas. E influe de algún xeito o feito de que estea en perigo de extinción no seu cuidado diario? Influye en que se estés na asociación, tens que cubrir en pureza, non podes andar facendo cruces, e para quen lle gusta, sí que influye o cuidado, claro, para mantela. É dicir, ti non poderías mesturala con outras razas? Nada, non debes. Cantas cabezas tes aquí na explotación, máis ou menos? De nais 50. Cabezas debe de haber como 90 ou 90 e algo. Sí. E despois, que características ten a carne desta vaca frieiresa?
Pois mira, é unha carne de crecimiento moito máis lenta que a industrial, moito máis infiltrada de grasa, que é o que dá sabor, un sabor máis fuerte, críase, ou sea, leva máis tempo criala, leva máis tempo facela, e é distinta, é unha carne distinta. Millor ou peor, pois eu xa non son quen para dicilo, pero que é distinta, sí. E o que a come, normalmente gustalle. Ten mercado aquí en Galicia ou vai para fora esta carne? Tampouco hai moita. O sea que é como é o do mercado, como hasta agora non se valoraba moito estas carnes, ni se cebaba moito siquiera. Entonces non había moita cantidad de carne para comercializar. Nós comercializamos aquí, están comercializando Berín Biocod de Ourense. José, ti por que pensas que os gandeiros a día de hoxe non están a apostar por esta vaca frigueresa igual? Porque hai moi pouca, como ben dicías ti. Un dos problemas para min é a base territorial, o sea, estes son uns animales que teñen que comer moito do barato, de erva, de forraxe, ter sitio, aforraríase moito, ou sea, non tes que incorporar, non podes incorporar comida para a explotación. Igual que compras nos de leite, que lles compras pienso, que lles compras alfalfa, que lles compras... Nestas non podes... Estupendo, moitísimas grazas, José, compañeiros. Quedaremos moi pendentes a evolución desta vaca frigueresa, pouco máis de 600 cabezas en Galicia e, como ben dicía Rocío, pois estánse a facer esforzos para tentar recuperala. Bueno, esforzos como o de José, que semella que está contento co rendemento que lle están a dar esas vacas na súa explotación, que, como dicíamos, Bernardo, non só é que estén en perigo de extinción, que xa falamos de outras razas que tamén o estaban, e que neste caso son das que menos quedan en Galicia, non? Sí, de todas as nosas razas é a máis escasa. Segundo o último censo non chegaban o milleiro, 908 exemplares, a día de hoxe apenas superan os 600. Esta vaca frieiresa debe o seu nome a Terra das Frieiras, que é unha comarca natural do sudeste ourensán e que abrangue os concellos da Mezquita, da Gudiña e tamén de Ríos. Pero coñezámola físicamente. Os adultos son de tamaño tirando a grande, pesan entre os 600 e os 900 kilos, con cabeza pequena e curta, e fronte e morro máis anchos, e de cor rubia tirando a castaña, máis escura na cara e tamén no pescozo. E un dos seus trazos máis característicos é que entre os cornos loce ese floco de pelo longo, como se fose unha guedella, non? É inconfundible. É unha raza rústica adaptada a climas extremos, veráns moi calorosos e invernos de temperaturas pois extremadamente baixas, son de fácil manexo e pastorean polo día nun sistema en extensivo. Destínase principalmente a produción de carne. A venda dos tenreiros dase con 9-10 meses, cando deixan o leite materno. E como curiosidade, en 2012 os monxes do Mosteiro do Seira apostaron por elas. Aí os vemos. Empezaron cunha pequena explotación de 7 exemplares para a produción de carne e tamén para manter limpos os seus terreos, e agora din os monxes pois que é unha carne bravía e que gusta moito. As chuletas fan a volta e volta e para guisala dedican máis tempo. Guísana lentamente. Estou pensando que estaban aí comendo sen parar, igual polo cambio de hora tamén andan despistadas. Carla, que importante preservar estas especies que ao final tamén é como un patrimonio xenético, non? Que temos aquí en Galicia. Sí, a ver, deberíamos, sabedes que hai ese gran almacén mundial que reserva semillas de absolutamente todo en caso de que haxa unha gran explosión nuclear ou algo terrorífico, non? Pois deberían tamén estar os pequeños óvulos destas vacas. Dito isto, e fora de todo o romanticismo, porque pois en economía o romanticismo non existe. No. E cando hai unha especie como esta que está en extinción, normalmente hai motivos económicos detrás. Normalmente hai motivos económicos. Quero decir, aquí claramente os motivos son de carácter económico. Os motivos son que hai vacas que son moito máis competitivas, digamos, bueno, que estas. Él explicaba que, por exemplo, no tema do leite, claro, ter vacas leiteiras, que algunha vez non lo contaron os propios gandeiros, é que eso é caro, é dicir, tes que pagarlle a xente, tes que ter unha infraestructura na explotación. Claro, pero isto tamén é caro porque necesitas territorio. É dicir, aquí hai un problema de disposición de terra. Estas son vacas que saen a pastar e que necesitan campo.
a esgalla, que necesitan herba, es decir, que necesitan extensión. Claro, eso toca con outros intereses de outros agricultores que o que queren é plantar o mellor cousas que van máis rápido e que dan dinero máis pronto, máis cedo. Máis alá da rentabilidade económica, que tamén, non? De logo, eso é determinante, ademais ten, como falábamos antes, unhas características moi boas, non? É dicir, un peso importante co cal para a producción cárnica, eso é relevante, non? Que teña moita masa, digamos, en termos para producir carne, pero logo está tamén os gustos dos clientes, da xente, é dicir, o falábamos antes, non? É algo subxectivo. En algunhas ocasións se poñen máis ou menos de moda un tipo de carne para un determinado clientela, non? Nesta ocasión, pois parece que xa non está de moda esa carne, onde aí que vai ser esa rentabilidade, por moito que, insisto, que teña moi boas características a vaca, ou, por exemplo, que se adapta a perfección a climas extremos, é dicir, tanto a nivel de calor como a nivel de frío, non? Co cal, pode ter moi boas características, pode ter moi boa rentabilidade, pero máis alá diso está os gustos da xente, que iso é algo subjetivo, que gusta esa carne. Fíxome moita gracia que parece ser que o floco este tan característico que ten a vaca, aínda que a cruces, é un rasgo dominante, dicir, as crías van a seguir. Ela segue co floco. Eu creo que aí os queridos frades algo viron. Eu vou vos dicir unha cousa a vos os dous, Estou de acordo, máis ou menos, no que estiveste dicindo. Ahora, cando a Igrexa opta por algo, xo pensou, aquí hai negocio. E non o digo como un demérito. Sí, non, hai os monses misionarios. E outra cousa, nesta esquina do mapa, home, así, eu que sei, pouco a pouco, e con sentidiño, parece que nos vamos a convertir en gourmet. É verdad que outro día falábamos do aceite. Porque está ben o que Hugo, podo estar de acordo contigo, que obviamente póñense de moda determinadas cousas, entre eles os alimentos, e funcionan. Pero sí que estou moito máis de acordo co que acaba de dicir Carla, con que isto é economía. Se temos vacas en perigo de extinción, cobramos da PAC, senón non. Bueno, dicías ti que a perrera na perden esa perrera que teñen. Non sei como chamaste vosotros. Perrera, perrera de toda a vida. Eu chamolle perrera. Depende, se cruzan conmigo, perde a perrera. A perrera vai alá. Pero aparte disso, tamén pode ser económico, pero mira, fijadevos o que dicía este home, que colleu este tipo de vacas, porque lle daban bastante menos traballo que as leiteiras. Era el solo. Pois é unha forma de optar, de dicir, unha persona que se encontre sola... Non pechou. Ele optou por eso, porque tiña, que dixo, 50, 60 vacas, tal, que non lles dá traballo, lles dá de comer naquele momento, a suelta, e se tuveras monte, que podía ser, e encima, se limpian o monte, teñen todo limpio. Pois é unha opción para esta xente que non ten tanto tempo e non quere pagar empleados para... Ou non pode. Ou non pode. Non pode, porque no precio que outra raza que coñecemos hoxe aquí no termómetro, que, por certo, 11:51 minutos,